Son Ánxela Franco Pouso, son membro do Goberno da Diputación da Coruña e formo parte do grupo do Bloque Nacionalista Galego. Son concellal en Porto do Son e levo a área de Igualdade, Servicios Sociais e Educación da provincia. Como responsable da área de Igualdade na Diputación da Coruña, preocúpame os acontecementos ao respecto da violencia de xénero, mas preocúpame máis a realidade social da muller na nosa provincia. E se algo que nos atinxe a todos é a falta de igualdade. Sin igualdade real e sin inclusión social real non podemos falar nin de estar en contra da violencia, posto que non temos os recursos suficientes para defendernos contra esa violencia que se exerce a diario en todo o ámbito e en toda a transversalidade que supón as cuestións de xénero. Polo tanto, desde a área de igualdade, a nosa loita real é dentro do mundo da educación, porque formar en igualdade vai realmente a cambiar a sociedade, e ademais, desde a realidade dándolle peso e responsabilidade ás mulleres á hora de opinar. Por iso, por exemplo, temos neste momento o plan Compartimos Plan, valga a redundancia, Compartimos Plan quer coñecer a realidade da nosa provincia, das nosas mulleres, para a partir de aí sacar conclusións, pero conclusións da realidade, da diferencia salarial, da situación que estamos asumindo, porque cando a pirámide poboacional vai á inversa e cando a situación económica vai á inversa do que debería ir, quer decir, primeiro, que quen ten as competencias para facer unha variable real, que é a Xunta, posto que pode legislar, ou o Estado Central, que tamén pode legislar, non está facendo as cousas ben. Para nós, facer orzamento en igualdade é cambiar a realidade, e para cambiar a realidade non podemos falar só da violencia de xénero o día 25, nin das diferencias en educación, cando logo vemos contradicións tan grandes na legislación como estar avalando con recursos públicos o ensino que nos separa por cuestión de diferencias xenéticas. Polo tanto, non queremos barullos e ruídos que non nos deixen escoitar a verdade. Nos queremos que a verdade sea o principal feito que determine que políticas temos que afianzar e en cales estamos realmente débiles. Non podemos seguir predicando ás mulleres que nos temos que facer cargo absolutamente de todo, dos nenos, dos nosos vellos, do rural, do día a día, e ademais temos que competir no mundo laboral. Sexamos prácticos e realistas, investamos de verdade na muller, senón o que estamos facendo é grandes días festivos, e isto non é unha festa, isto é unha realidade. Mellorar as condicións da muller de xeito transversal supón unha mellora para toda a sociedade. Desde a área de igualdade neste momento temos campañas e traballos sobre o territorio como Quen dixo medo, o premio Luisa Villalta e outras moitas accións no territorio para que tamén se vexa a transversalidade do noso traballo. E, por suposto, compartimos concretamente ca área de cultura a búsqueda de referentes importantes na nosa sociedade para as mulleres. A parte de compartir con cultura, ao respecto dese premio, por primeira vez nesta Diputación tamén tuvemos a primeira Copa de Fútbol Femenina. Parecen pequenos avances. Sabemos que non é todo e que hai que seguir traballando e esforzándonos, mais, ainda así, por primeira vez, hai claros referentes femeninos tanto no mundo da cultura como da ciencia, como do deporte. Vamos a perseverar porque todo aquilo que non se nomea parece que non existe, e nós temos un país cheo de grandes figuras da muller na historia. Polo tanto, dende calquer ángulo que miremos, nós temos suficientes referentes para vernos reflexadas e valoradas socialmente. Que non se houbera feito isto de agora non quer decir que non o vayamos a facer. Creo que iso é fundamental para que as nenas e os nenos visualicen que hai grandes mulleres
que aportaron moito a esta sociedade.